resto del tiempo, yo creo que pudiéramos... No, además es que pasa, que hay varias cosas. Buenas tardes. En nombre de la Junta Directiva de la Real Sociedad Económica Amigos del País de Santiago, es un placer darles la bienvenida en esta sala de juntas de esta institución que este año cumplió 241 años. Hoy tenemos una nueva actividad en la que contamos con un invitado conocido y reconocido tanto dentro como fuera de Galicia, el profesor José Ángel do Cobo, al que agradezco su colaboración y su participación en este ciclo. Hoy nuestro invitado nos hablará de una de esas joyas que tenemos en Compostela, joyas poco conocidas que tenemos en Compostela. Me refiero en este caso al Observatorio Astronómico Ramón María Aller, del que fue director y donde lleva décadas dedicando su vida al estudio de las estrellas y al impulso de la ciencia desde Santiago. Gracias a su trabajo, el observatorio, que lleva el nombre del histórico astrónomo de Lalín, no solo mantuvo su actividad, sino que se consolidó como un referente, como un centro de referencia, tanto a nivel nacional como internacional. Esta tarde podremos escucharlo hablar de la historia, de la evolución de este observatorio único y situado además en el corazón de nuestro campus universitario, y sobre su valor científico, de divulgador y también simbólico para Santiago y para Galicia. Pero si algo gustaríame destacar nesta introducción, ademais da trayectoria científica de do Cobo, é a súa forza e constancia persoal, porque non só loitou por manter a astronomía en Santiago, senón tamén foi quen de liderar unha batalla que moitos consideraban perdida para devolver ao Obradoiro ao lugar que lle correspondía dentro da élite do baloncesto español. Foron anos de recursos, de zancadillas, de portas fechadas, pero ao final a súa teimosía e a súa resiliencia venceron. Sin dúbida, un exemplo de compromiso coa cidade, coa xusticia e coa ilusión de toda unha afición. Por todo isto, por todo o que fixo e por todo o que está a facer pola ciencia e por Santiago, é un orgullo telo hoxe con nós nesta sociedade económica. Moitas gracias, Ángel. E para a presentación do noso conferenciante tiene la palabra mi compañero de Junta Directiva, Santiago Bernal. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y muchas gracias por su asistencia. También agradecer la presencia a las personas que están viendo esta conferencia por nuestro canal de YouTube. A lo largo de esta presentación se hablará de dos insignes lalinenses, don Ramón María Aller de Ulloa y don José Rodríguez González, familiarmente llamado matemático Rodríguez, pero le tocará al profesor do Cobo hablar de ambos personajes. El profesor do Cobo, que lo conozco hace ya bastante tiempo, yo destacaría de su personalidad tres cualidades importantes, que a lo largo de su vida siempre estuvieron presentes en su dilatada trayectoria profesional y que gracias a ellas consiguió muchas metas que de otra forma no las hubiera alcanzado. Estas cualidades son la tenacidad, el tesón y la perseverancia. Estas cualidades, a lo largo de toda su vida, marcarán por su trayectoria profesional, como dijo. Sin más preámbulos, paso a leer su currículum vitae, del que yo creo que les va a sorprender un poco, pero se lo diré al final.
Se licenció en Matemáticas en la USC en 1973 y luego se trasladó a la Universidad de Zaragoza, donde se doctoró en Astronomía 4 años más tarde. En ambas universidades ejerció como docente e investigador, dando sus primeras clases universitarias con solo 22 años. En el año 1979 gana por oposición la plaza de profesor adjunto numerario de Astronomía en la Universidad de Barcelona, pero enseguida vuelve a la Universidad Zaragozana como supernumerario, ocupando una posición de profesor agregado de cátedra. Posteriormente es llamado por el rector de la USC, profesor Suárez Núñez, para revitalizar la docencia de la astronomía y recuperar física y científicamente el observatorio astronómico, dejado de la mano de Dios desde la muerte de don Ramón María Aller en 1966. Aquí quiero resaltar que en la historia de este observatorio hay un antes y un después del profesor Docobo, pues si no llega a ser por su tenaz insistencia ante las distintas administraciones para llevar a cabo una actualización y remodelación que era imprescindible en ese momento, hoy podríamos estar hablando seguramente de la desaparición de ese emblema del OSC. El trabajo realizado desde 1981 ha sido intensísimo. Dotación de presupuesto, adquisición de instrumental de alta calidad, cámaras de interferometría para la observación de estrellas dobles, el nuevo telescopio logrado en una convocatoria pública al tercer intento, dotación de personal, puesta al día de la biblioteca y desarrollo de 19 proyectos de investigación, que incluyeron campañas de observación en grandes telescopios de Europa, Asia, Norteamérica y Sudamérica, por parte de los profesores e investigadores que se fueron incorporando al centro. Aquí nos estamos dando cuenta ya de que el observatorio ya no es ni de la comunidad autónoma ni nacional, es ya internacional, es un referente en la astronomía internacional. El profesor Docobo organizó en Santiago 3 congresos internacionales, así como otros 9 nacionales, en distintas localidades gallegas. Todos los principales especialistas mundiales en estrellas dobles y múltiples, que por cierto tendrás que aclararnos que son estrellas dobles y múltiples. Lo digo porque no lo sé lo que son. Estuvieron en Compostela. En el primero de ellos, en 1983, propuso que el observatorio llevara el nombre de su fundador, el profesor don Ramón María Aller, y ese mismo año fue nombrado director del observatorio. En 1993 recibe el encargo del profesor Paul Cotó de editar la circular de información de la Comisión de Estrellas Dobles y Múltiples de la International Astronomical Union, la IAU. Ha dirigido hasta el momento 14 tesis de doctorado, la mayoría en el campo de la astronomía matemática, mecánica celeste y exoplanetas, pero también en historia de la ciencia, recuperando figuras emblemáticas de la ciencia gallega como don José Rodríguez González, el primer científico gallego, o el propio don Ramón María Aller. Su trabajo a nivel internacional fue premiado con su elección como vicepresidente de la Comisión 26 Estrellas Dobles y Múltiples de la IAU para el periodo 2006-2009, pasando a ocupar la presidencia desde el 2009 al 2012, siendo así la tercera vez que un astrónomo español ocupaba una presidencia dentro de la IAU y el primer gallego en hacerlo. Autor y coautor de más de 115 artículos publicados en revistas internacionales de primer nivel y de 10 libros, siempre comenta que lo importante son las ideas originales más que el número de papers. Docobo le dio una especial importancia a alcanzar la excelencia docente, para lo cual no dudó en poner todo el instrumental conseguido con gran tesón, tenacidad y perseverancia al servicio del alumnado, tanto de las licenciaturas y grados como del cuarto ciclo universitario, del que es profesor desde su inicio de 1997. Tampoco se olvidó en absoluto de la divulgación científica con cientos de programas propios financiados por organismos como la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, el Ministerio de Ciencia e Innovación, la Xunta de Galicia, el Consejo Jacobeo o la propia USC, que permitieron llevar la astronomía por numerosísimas localidades gallegas y del Camino de Santiago. Son varios cientos de escolares los que van cada año de visita didáctica al observatorio y el profesor Docobo es el primero en atenderles. Recuperó en 2011 el observatorio original del padre Aller en Lalín, donde comenzó la investigación astronómica en Galicia y promovió que la parte este de dicho ayuntamiento sea hoy en día un destino Starlike.
La estación meteorológica del observatorio, gestionada directamente por él, dispone de la serie de datos más antigua de la ciudad de Santiago y en ella, colaborando con la AMT, se llevan a cabo 2 observaciones diarias de forma ininterrumpida desde enero de 1982. El profesor Docobo envió a la mayor parte de sus doctorandos a perfeccionarse a centros de alto nivel, sobre todo extranjeros, y nunca se olvida de todos sus colaboradores, agradeciéndoles su apoyo en los numerosos frentes en los que hubo que actuar para llegar a donde llegamos. Actualmente es catedrático emérito de OST con contraste y coordinador científico del observatorio, además de miembro de la Academia de Ciencias de Zaragoza, editor único de la circular de información de la Comisión G1 de la IAU y revisor de trabajos de investigación de las principales revistas de astronomía del mundo. Prueba de que sigue en activo es que en junio organiza otro congreso internacional en Portugal. Como se dijo anteriormente, es el auténtico revitalizador del observatorio astronómico, cuyas puertas abrió la ciudad y principal valedor de la figura del eminente científico Ramón María Ayer Ulloa. La implicación de José Ángel Docobo en la ciudad de Santiago de Compostela va más allá de la ciencia, como quedó de manifiesto, siendo durante años vicepresidente de la Sociedad Protectora de Animales y Plantas, así como una de las 2 personas que en 1992 evitó la desaparición del equipo de baloncesto Obradoiro Cup, al cual, ya como presidente del club, lo llevó a la máxima categoría del 2009. Hasta aquí el currículum muy resumido del profesor Docobo, porque resulta que su currículum hasta el 2001 era solamente de 108 páginas, por lo que creo que tengo mucho mérito en haber resumido de esta manera. En definitiva, hoy nos acompaña una persona que a base de trabajo, tesón y perseverancia puso nuestra ciudad en el panorama astronómico internacional. Y ya para finalizar, me atrevería a decir que hoy no vamos a presenciar una conferencia, sino que recibiremos una auténtica lección magistral sobre una materia totalmente nueva para la mayoría de los presentes y que no pongo en duda que nos descubrirá a todos, nunca mejor dicho, un nuevo mundo. Nada más y muchas gracias. José. Pues, moitas gracias, Santiago, por as túas verbas. Vou intentar de resumir en 3/4 de hora nada menos que 100 anos. Así que imos ver como facelo, non? Bueno, pues entón, realmente o protagonista de la actualidade é este instrumento que ven aí. Este é o refractor Steiger de don Ramón María Ayer, que marcou a Alemanha e que chegou a Lalín precisamente en 1925. O sea, fai exactamente 100 anos. Entón, precisamente esta efeméride destes 100 anos é que utilicé para poñer no título da conferencia. Xa falaremos tamén logo de... Bueno, pois Ramón María Ayer, efectivamente, temos que falar do Ramón María Ayer porque as orixes do observatorio de la Universidade de Santiago están en Lalín. Entón, Ramón María Ayer nace en Lalín en 1878, logo de facer os estudios primarios na propia vila. A familia o leva ao colexio dos jesuítas na Guarda, donde fai o bachillerato. Posteriormente se fai crego, efectivamente, estudiando nos seminarios de Lugo máis de Compostela, e despois comeza os seus estudios de ciencias exactas, hoxe en día matemáticas, con ensinanza libre, primeramente o primeiro curso do Oviedo e o resto por vida tamén, pero na Universidade Central de Madrid. Entón, bueno, pues despois do Ramón estivo, digamos, traballando en Lalín, como comentarei agora, pues levantando os seus sucesivos observatorios, facendo miles de cousas, en definitiva, unha trayectoria absolutamente excepcional que finalmente deu lugar ao traslado a Santiago do Observatorio, e gracias a eso pues existe o Observatorio da Universidade de Santiago, porque estou convencido que se non fora por él, agora mesmo non habería observatorio.
Bueno, pois teño que dicir que efectivamente xa desde moi xove pois dispuxo de instrumentación astronómica importante. Temos a esquerda el teodolito. O teodolito foi un agasallo desta señora de Alí, da Rosa, e gracias a este instrumento pois comezou xa a facer observacións de moitísima precisión e calidade. Don Ramón, pois xa a comezos do século pasado, do século XX, pois, por exemplo, sabemos que asistiu a expedición de un xeógrafo do Instituto Xeográfico Ubaldo Aspiazu, que desplazouse a Narón, donde ali tivo, pois eso, hubo unha especie de quedada astronómica, verdad, donde varias persoas importantes se chegaron a Narón e él tamén estaba ali, o cal xa indica, verdad, que no ano 1905 xa tiña contactos abondo na astronomía española. Tamén nesa imaxe do centro pois representa o tránsito do planeta Mercurio por diante do Sol, que ele registrou perfectísimamente nun artigo que, por certo, descubrimos no observatorio hai pouco tempo. Estaba todo abochado ali nas carpetas, ninguén sabía ler e o descubrimos casualmente, precisamente na realización dunha tese de doutoramento por parte de Cecilio do Porto sobre Ramón María Aller. E logo, aquí á dereita, pois temos unha imaxe efectivamente dun cometa con el teodolito, con aquele instrumento que vimos antes, pois realizou unha morea de observacións de precisión, de posicións cometarias, que logo enviou ao Observatorio de Madrid, que lle foron publicadas efectivamente no anuario dese observatorio correspondente ao ano 1912. Logo, na segunda década do pasado século, tivo a oportunidade de trasladarse ao observatorio particular que tiña do Luis Ochara en Casturriales. Luis Ochara fixera cartos coa Xeruxia de Vizcaya, vivía en Madrid, pero tiña unha segunda residencia en Casturriales, e ali montou un observatorio que tiñen os medios realmente casi un observatorio profesional, non? Entón, bueno, este señor non sabía bastante de fotografía, pero de astronomía non tanto, viviu de alguén que lle podía axudar e don Ramón aceptou e trasladouse a Casturriales fundamentalmente nas épocas estivais durante, como dicía antes, a segunda década do pasado século. Esta foto precisamente que está aquí á dereita foi sacada por él, que corresponde a un eclipse total de Sol. Realmente a última eclipse total de Sol que se viu en la península, que corresponde ao eclipse do ano 1912. O eclipse foi total en unha estreita liña, verdad, que entrou por Porto, subiu por Galicia, pasou por Belín, Barco de Valdeorras, etc. E, sin embargo, nós estivimos, cando foi o centenario desta eclipse, no 2012, estivemos buscando onde estaría don Ramón ese día, ¿no? Porque nos extrañaba moito de que non estivera en Barco de Valdeorras, porque, por exemplo, o director do Observatorio de Faro de Barcelona achegouse ao barco para observar ese eclipse, e, sin embargo, non sabíamos onde estaba don Ramón, non había nada que demostrara que estaba en Alí observando, tampouco aquí, e finalmente descubrimos unha revista da Asociación Española de Asociación Astronómica de España e América esta foto realizada por él en Casturriales ese 17 de abril do ano 1912. Bueno, aproveitando esta foto, podemos decir, como comentarei xusto ao final da conferencia, o ano que ven vai haber un eclipse total de Sol, o día 12 de agosto. Aquí en Santiago non vai ser total, en Santiago será algo parecido a como está aí esa foto, máis ou menos. Logo falarei máis por un miúdo ao final dese eclipse, pero bueno, que queira verlo como total ten que moverse moi pouco para poder ver desde Santiago. Bueno, pois estando en Casturriales, Ramón María Aller pensa en a creación do seu propio observatorio estable en Galicia, completamente pegado a súa casa de Lalín. Isto que estamos vendo aí, esas dúas torretas, corresponden ao que era o observatorio, como aí está posto, de 1917, o que se chama o segundo observatorio. Naturalmente, o primeiro observatorio viña sendo simplemente a súa propia galería da súa casa, onde comezou a facer observacións astronómicas. Este sería o segundo observatorio, e está colocado ese instrumento refractor
unha desas torretas, tamén o Todolito que falamos antes. Este refractor despois o donou ao seminario de Lugo, donde todavía se atopa ali. Destos anos está tamén a primeira publicación, o primeiro libro do Ramón María Aller, Algoritmia, un libro de análisis matemático. E de logo comentar que, bueno, como ben seguramente saben todos vostedes, no ano 1923 tivo lugar a creación do Seminario de Estudos Galegos e o Ramón se incorporou 5 anos despois a esta institución. Entre tanto, aquí temos xa o terceiro observatorio de Lalín, cando pudo mercar este refractor Stengel, del que falei ao comezo da charla. Claro, para darle brillo a este telescopio tivo que modificar aquela estructura de torres que vimos antes e así quedou o observatorio de Lalín ata fai un pouco tempo. Estuvo prácticamente como vemos en esa diapositiva da esquerda. Podemos decir que unha vez que este instrumento, este refractor Stengel, chegou a Lalín, marcou un punto de inflexión na súa produción científica. Pudo dedicarse a facer moitísimas máis cousas das que facía antes. Por exemplo, temos aí un resumo de superficies planetarias e finalmente pudo xa dedicarse a algo que él estaba persiguiendo, que era estudiar as estrelas dobles. As estrelas dobles son simplemente dúas estrelas que pola súa atracción gravitatoria, igual que sucede coa Lua e a Terra, pois entón estáse movendo unha en torno a outra, ou ben as dúas están movendo en torno ao chamado centro de masa do sistema. O estudo das estrelas dobles en astronomía é moi importante, entre outras cousas, porque é o único método que temos para poder determinar as masas das estrelas. E a masa dunha estrela sabemos que é un parámetro esencial para logo poder estudiar a evolución da estrela. É dicir que, dependendo da masa inicial que teña unha estrela, o camino evolutivo vai ser diferente. Por exemplo, en estrelas de baixa masa, como o noso Sol, finalmente a estrela vai rematar como unha enana branca. Se a estrela ten unha masa superior, entón vai rematar seguramente como unha estrela de neutróns. E se unha masa moi grande, pois finalmente o fin será moi probablemente un buraco negro. De maneira que xa non somente por isto, que xa sería moi importante poder calcular masas estelares, sino por outras moitas cuestións que tienen gran interese en astronomía e astrofísica, porque efectivamente as estrelas dobles veñen sendo como os escaparates onde distintos fenómenos físicos poden ser estudiados. Aí temos precisamente ao lado desa imaxe de estrela doble, esta é a primeira órbita dunha estrela doble visual calculada en España. Foi calculado por Ramón María Aller e Lalín. E ese instrumento que está baixo é o que se chama un micrómetro, que precisamente o que necesitamos para colocar no ocular do telescopio para poder observar estrelas dobles, porque hai que pensar que efectivamente as estrelas dobles están moi xuntiñas e, por tanto, necesitamos ter os medios ópticos adecuados. Vou comentar rapidamente o que é isto que está aquí, esa órbita que falaba antes de unha estrela doble, unha órbita plana, verdad? Pero, claro, unha órbita plana, pero ese plano en que se están movendo as dúas órbitas pode ter unha orientación calquera con respecto ao calor, non? De maneira que, sin embargo, nos miramos a través do telescopio, o que estamos mirando é justamente unha imaxe que é perpendicular a noso visual, non? Cando miramos no telescopio, vemos algo que aparentemente... Entón, a cuestión é que nos vamos a tomar medidas desa estrela sobre un plano, que é o plano aparente, e, sin embargo, temos que determinar a órbita relativa que está no espacio, non? De verdade que iso implica, pois, efectivamente, establecer métodos de cálculo de órbitas que nos permitan pasar do plano aparente ao plano relativo, etc. Hai métodos de cálculo de órbitas de moi distintos tipos, xeométricos, analíticos, etc. Nos, por los anos 80, diseñamos un método analítico, o cal levamos a calculadas máis de 700 órbitas de estrelas dobles visuales.
Tamén teño que dicir que non todas as estrelas dobles son visuais, quero dicir que hai moitas veces que as estrelas están demasiado pequenas estrelas para non poder ser desdobladas ópticamente, aínda con os maiores telescopios do mundo. E, por tanto, bueno, hai outras técnicas en astronomía que permiten saber que se unha estrela, efectivamente, é unha estrellada ou unha estrela doble, non? Entón, por exemplo, pues, aquí temos a parte dereita da imaxe, pues, dúas estrelas que cando orbitan, pues, observando dende a Terra, pues, unha eclipsa periódicamente a outra, verdad? E entón o que fai é que a luz global que recibimos desa estrela pues, vai variando, e entón se obteñen esas curvas de luz que vemos aí abaixo, e iso nos permite, nos dá moita información para logo calcular a órbita e moitas propiedades desa binaria, non? Logo tamén hai outras que tamén nos permite saber que é unha estrela binaria estudiando o espectro, pero bueno, non me quero meter moito máis ahora. Bueno, dicía antes que o Ramón entrou no Seminario de Estudios Galegos pois no ano 1928 e, bueno, esta organización comenzou a facer distintas saídas por Galicia, as chamadas xeiras, a distintas comarcas galegas, e finalmente pues, resultou que a grande parte destas xeiras iban cara a Larín. Como decía Filgueira, pues era moi importante a Larín por dos cousas. Primeiro porque se ceaba moi ben, e segundo porque despois de cear había posibilidade de ir ao observatorio do Ramón María Aller a ver o ceo. E ese atractivo, digamos, que foi o que si, uno se empezou a mirar todas as xeiras que se fixeron a grande parte de Ferrara. A explicación vai sendo esta, non? Bueno, e esta imaxe que temos aquí recuperada é justamente o estado do ceo cando tivo lugar a primeira xeira dos Seminarios Galegos a Larín. O sea, cando subiron ao observatorio do Ramón María Aller, do Ramón lles tiña preparada esta sorpresa. Esta é unha imaxe fantástica. O ceo que había aquel día é fantástico, porque a parte da Vía Láctea, como vemos aí, aquí a dereita arriba está a Lúa, están ali a esquerda as tres estrelas que forman o triángulo de Verano, en fin, unha imaxe perfecta, dificilmente mellorable. Por tanto, quedaron encantados e iso foi o que fixo que quixeran volver sempre, non? Tamén o propio seminario lle encargou a Ramón María Aller unha biografía do seu paisano, o matemático Rodríguez, que non existía tanto, e efectivamente no ano 1929 completou esa biografía e entregou ao seminario. Tamén Filgueira lle encargara que escribira uns ensaios en galego para unha revista que se chamaba Logos, finalmente fixo 8 ensaios en galego. Como ven, cando entrou no seminario, o seminario encargou moitas cousas, non? O sea, moitos deberes, non? E, bueno, don Ramón, cumpría con todo, E aquí tamén outra cousa interesante en relación co seminario, e é que outra das cousas que lle encargara o seminario era a escritura dun libriño en galego de divulgación. E resulta que, bueno, pues que apareceu esa nota que vedes aí arriba no Diario Compostelano no mes de maio de 1936, que decía que un libro de don Ramón María Aller foi presentado ao seminario, el original de un libro que contiene una bellísima iniciación al estudio de la astronomía. Se trata de un trabajo profundo y bellísimo que el seminario dará a la imprenta en cuanto el insigne astrónomo verifique la entrega del original. Se titulará Astronomía Olloceire y irá profusamente ilustrado por el propio autor. El seminario estima que este libro constituirá un verdadero éxito por su sencillez y por su novedad. Bueno, o caso é que estamos falando do ano 36, finalmente o libro galego non se pudo asistir, pero sí que don Ramón escribiu aquel libro que está á esquerda, tamén de divulgación en castelán, Astronomía a simple vista. O que nos fixemos foi no ano 16, cando se cumpliron 50 anos do falecemento de Ramón María Aller, ele faleceu no ano 1966, pois o que fixemos foi traducir
ao galego o libro de Astronomía Simple Vista e lle puxemos o mesmo título que iba a levar en galego daquela, non? Que puxemos o libro, o título de Astronomía Audioceire. Este libro todavía está, digamos, disponible na servicio de publicacións da Universidade. Aquí temos esta foto histórica que foi sacada por Ramón María Aller na súa casa en Larín, precisamente todos estes membros do seminario de estudios galegos que asistiron a unha destas xeiras, non? E aquí temos, bueno, pues, cousas de Ramón, como dicía antes, a súa contribución á astronomía foi excepcional, prácticamente observou todos os fenómenos astronómicos posibles, tanto a simple vista como con telescopio. Aí tengo, por exemplo, a esquerda, pois, observacións de manchas solares, correspondentes ao ano 1938, sí, porque houbera un máximo de actividade solar precisamente no ano 37, e ese máximo de actividade solar no ano 37 foi o causante da gran aurora boreal que tivo lugar en xaneiro no ano 38. Esa foi unha aurora boreal enorme que durou 6 horas e se viu todo Europa. Claro, a xente de Laín acudiu a casa de Don Ramón a preguntar que estaba pasando, claro, porque se puso todo o ceo deses colores que viches aí, pues eso era o dibuixo original do Ramón. E claro, se estaba asustadísima porque, claro, estamos en plena guerra civil. Bueno, ele tranquilizou, non se preocupe, que isto é un fenómeno natural, que quedará pouco, en unhas horas desaparece todo, e así foi, non? Bueno, os libros do Ramón, son obras emblemáticas, todas. Xa falei antes da algoritmia, de matemáticas, teño que falar tamén abaixo da introducción á astronomía, un libro de texto universitario de enorme calidade. Este libro foi reproducido Ramón en todos os libros os escribía primeramente a man, antes de entrar en imprenta, e entón aí, na parte de abaixo, está posto aí unha páxina dese manuscrito que tamén foi reeditado por UCP. E podes ver aí ese mapa da Lúa, con toda a lenda que está debaixo, con esta letriña tan pequeniña que era imposible casi de ler, pero que tiña a habilidade de escribir pois maravillosamente, non? Un resumo dos seus datos académicos, doutor no ano 43, director do Observatorio Astronómico no mesmo ano, foi catedrático de Astronomía no ano seguinte, membro da Comisión 26 de Esferas Nobres de EU, dirixiu 5 teses de doutoramento e levou a cabo 78 publicacións científicas, revistas científicas, todas elas, que no ano 1993, pois, digamos que resumín todas este libro, aquí están todas as 78 publicacións. O Conservatorio de Santiago, digamos que é segunda parte. Bueno, pues efectivamente, Don Ramón María Aller xa fora invitado a chegarse á Universidade de Santiago nos anos 20 do pasado século. Daquela, pois, non quiso vir, estaba cómodo en Larín, facendo as cousas, atendendo a xente de Larín, que quería moitísimas cousas e sempre estaba disposto a axudar. Obviamente, o seu observatorio era para ele o máximo. E xa digo, quedou en Larín ata que, efectivamente, non haber rematado a Guerra Civil, no ano 39 foi chamado para daquela, porque o claustro de ciencia estaba moi mermado e había que comenzar a dar os cursos intensivos, no ano 1939, e o Ramón se incorporou á Universidade como profesor, en primeira instancia, profesor de análisis matemática e de xeometría analítica. Isto foi no ano 39. E despois, claro, estando xa Don Ramón en Santiago, pois aquí surge unha figura fundamental en todo este proceso, que foi o profesor Enrique Vidal Abascal. Vidal Abascal xa era amigo de Don Ramón en Larín. Non hai que esquecer que, efectivamente, o pai de Vidal Abascal, Vidal Bobo, pois era residente, era larinense, non? Entón xa se coñecían, igual tiña unha relación científica moi profunda entre eles. E, bueno, pois, Vidal, digamos que foi a persoa que moveu os fíos para que o Observatorio de Larín pudiera ter, digamos, pudiera ser incorporado á universidade, non? Así foi a cousa.
Hai que decir, efectivamente, que esta idea xa fora incluso anterior á Guerra Civil, porque dous profesores que foron Luis Iglesias e Isidro Parra Pondal xa tiveron a idea esa antes da Guerra Civil do traslado, pero aí era quen apoiaba, digamos, a iniciativa era o rector Cadarso, pero ao falecer de forma inesperada, non sabe, un accidente de coche, pois entón aquella idea quedou e foi retomada, efectivamente, despois polo profesor Miral Bascal, co apoio do Consejo Superior de Investigacións Científicas, pois se conseguiu que o observatorio chegara a Santiago e foi instalado en no campus, lo que se chamaba antes a residencia, a residencia. Bueno, entre todas as actividades e potencialidades do Ramón, pues está, por exemplo, a capacidade de diseñar instrumentos astronómicos, multitud de instrumentos astronómicos que diseñou incluso un astrógrafo que logo foi enviado a casa para a súa comercialización. Aparte destes traballos científicos, verdad, en revistas internacionais e nacionais, pues tamén non podemos esquecernos da súa actuación como divulgador, ¿no? Entón hai unha listaxe importante de artigos de don Ramón que apareceron en distintos medios de comunicación de Galicia, sobre todo na prensa, en La Noche, en Correo Gallego, Vigo, etc. E realmente son moi interesantes porque se ve como efectivamente baixa o nivel científico para que todo o mundo entenda, ¿no? Y realmente toda esta listaxe de artigos están dentro de unha tese, a tese de Cecilia do Porto, que dirixín eu fai 10 anos aproximadamente. Bueno, pues o observatorio comezou a funcionar en Compostela, desgraciadamente, cos únicos medios de observación que xa tiña do Ramón Lalín, coa promesa de implementando esos medios, pero realmente as cousas sempre foron moito máis difíciles do que se fala ao comezo, non? Eso sí, no ano 1953 pues, hubo unha primeira ampliación do observatorio e inicialmente o observatorio solamente tiña o pabellón das cúpulas, o que está á dereita, logo se ampliou a parte seguinte. E aquí temos ao Ramón María Aller pues, traballando na chamada sala mediana do observatorio, como era Antonio de Pasos á esquerda, co Teodito á dereita. En esa foto que está á esquerda aparece don Ramón, pero tamén aparecen axudantes, concretamente aparece Antonia Ferrín. Antonia Ferrín foi discípula predilecta de don Ramón María Aller e a postre a primeira muller que leu unha tese de astronomía en España. Teño que dicir que as ideas de Miral Bascal xa, digamos, instalamos o observatorio en Santiago foron realmente brillantes, sobre todo a idea de recuperar un seminario matemático que se creara na Universidade de Santiago no ano 35 por parte de un catedrático Javier Sanz, un fortino, catedrático de xeometría analítica, creou un seminario matemático para dar impulso ás matemáticas en Galicia. Isto foi no ano 35, ese seminario durou ningún ano, ¿no? Pero realmente deu moita producción, foi algo moi estimulante, ¿no? E Vidal, no ano 45, pues, quiso recuperar ese espírito, ¿verdad? E creou dentro do Observatorio Astronómico unha sección de astronomía teórica e matemática chamada tamén Rural Loriga. Rural Loriga, como ben saben, foi un gran matemático galego. Bueno, pues en esa sección de la Liga pues estaban persoeiros como os que vemos aí nesa diapositiva, a parte de Vidal, de Ramón, estaba tamén arriba a dereita o profesor Cid Palacios, que foi precisamente o director de tese da Universidade de Zaragoza. Logo abaixo pues, está Ramón María Aller con Antonia Ferrín, o profesor Eduardo García Rodeja, e tamén está nesa diapositiva José Pensado, o compostelano, que logo foi director do Observatorio Astronómico Nacional. Pero é que ese seminario, esa sección de astronomía teórica e matemática, pues lle deu un gran pulo, digamos, a matemática galega, de tal xeito que 10 anos despois, este núcleo foi o que deu lugar á constitución da sección de matemáticas da Facultade de Ciencias e co tempo o que é hoxe a Facultade de Matemáticas.
Bueno, pues temos a don Ramón María Aller. Esta foto que está aí á dereita é cando cumpriu 70 anos, está aí con a xente, con seus discípulos. Estas son fotos moi interesantes arriba, porque está don Ramón María Aller dando clase, unha visita de estudiantes ao observatorio e á esquerda, explicando de Otolito aos alumnos. Como ben saben, pues, a Ramón María Aller, a súa morte se fixeron bastantes homenaxes, non todos os que merecía, pero sí que efectivamente, sobre todo os seus veciños de Lalín, fixeron unha gran homenaxe. A famosa estatua de Osalei que está no centro de Lalín está a súa honra. Tamén había rúas en distintas cidades que levan o seu nome. En Santiago tamén hai unha rúa pequeniña, unha rúa que tiña antes esa placa que vedes aí abaixo, que pone talle del astrónomo Diego Ulloa, pero que xa non está. Esa placa xa non está. Eu tive a sorte de sacarlle esta foto a esa placa uns días antes de que desaparecera. E despois de sacarlle esa foto, apareceu ao cabo de días unha de plástico, non? E me interesei por onde foi a parar esta placa, pero non se pudo saber, non hubo resposta para saber que foi nela. E esta outra placa que está aquí arriba á dereita, pois esta a puxemos en Don Ramiro, onde está soterrado Ramón María Aller. Bueno, pois é o ano internacional de astronomía, que foi o ano 2009. Bueno, pois falando con o reitor daquela Senel Barron, pois me pareceu ben efectivamente colocar unha plaquiña aí no... Don Ramón, igual que lle pasa ao matemático Rodríguez, que tampouco se sabía que está na iglesia de San Agustín soterrado, pero non o lugar exacto. Pois con Don Ramón pasa o mismo, se sabe que está soterrado en Don Ramiro, pero tampouco se sabe o lugar exacto, porque ele tampouco quiso deixar constancia de onde estaba. Entón, puxemos no atrio da iglesia esa plaquiña que ven dicindo Ramón María Aller, 1878-1966, catedrático extraordinario de astronomía, fundador do Observatorio Astronómico da UCT, lalinense inesquecible. Este, como digo, foi no ano 2009. Bueno, e logo, cando Manuel Ramón, a súa cátedra salió ao concurso varias veces e finalmente quedou deserta. E ao quedar deserta a cátedra, isto foi algo tremendo, non? Tremendo porque comezou unha decadencia progresiva do observatorio, non se extinguiu completamente porque afortunadamente había as persoas que loitaron moito para que non desaparecera. Obviamente o profesor Vidal Bascal estaba detrás apoiando, pero digamos que no día a día do observatorio pues estaba concretamente Jesús Manuel Costa e tamén estaba Armando e Rosa, que eran, digamos, os que facían un pouco de porteros do observatorio, non? Foi un período longo, desde o ano 66, que morreu Don Ramón, ata o ano 81, donde, bueno, difícilmente se pudo ir aguantando a situación, pero, bueno, Vidal Bascal, pues, tuvo a iniciativa de incentivar a licenciados galegos de que foran fora para doctorarse en astronomía coa idea de que volveran algún día para recuperar o observatorio, non? E me consta que entre eses, pues, debemos de ser 5 ou 6 os que finalmente marchamos por aí, e, bueno, eu tive a sorte de ser, digamos, a única persoa que finalmente, pues, volveu a Santiago, non? Non foi fácil, porque estamos falando da época de expansión da universidade, entonces todas as cátedras solicitaban cousas para eles, claro, non? Pero bueno, aí o rector Suárez Núñez actuou moi ben, escoitou a profesora Vidal Bascal que lle dicía, mira, que se non é agora, isto vai desaparecer. Entón, hai que crear unha plaza de profesor na Universidade de Santiago para que veña e retome a dirección do observatorio e tiremos para diante, non? De verdade que Suárez Núñez, apurado por o profesor Vidal Bascal, efectivamente, fixo que, bueno, que temos a os dous, o profesor Vidal Bascal e o rector Suárez Núñez, eles foron
verdad? Executivamente o reitor, pero digamos moralmente da Abascal, os que conseguiron que efectivamente o observatorio tivera continuidade, non? Aquí iniciamos unha nova etapa, efectivamente, pois con muitísimo sacrificio, tal como eu xa non vou falar desto, porque xa veo antes Santiago Bermejo, verdad, todas as cousas que hubo que facer para poner en marcha un centro que levaba prácticamente 15 anos mínimos, ¿no? Había que recuperar o tempo perdido, había que dotar o observatorio de persoal, entrar nos presupostos da universidade, había que facer proxectos de investigación, había que lutar para mellorar a instrumentación, etc. Pouco a pouco, pois, fuimos facendo cousas, primeramente non, se tardou un tempo en cambiar as cúpulas vellas, pois as novas, dicir, e vídeo. Bueno, aquí temos un resumo das funcións do observatorio, docencia universitaria, investigación e logo tamén extensión cultural e divulgación. Efectivamente, eu considero de que todas as liñas de actuación que desenvolvimos a partir desos anos 80, 90, etc., ter aberto o observatorio a ciudadanía ha sido fundamental. Ha sido fundamental porque era a única forma de que a xente vira que o observatorio valía para algo máis, para que non estivera uns científicos aí metidos sin saber o que facían, etc. Pero unha vez que o observatorio foi aberto á sociedade, todo o mundo sabe o que hai dentro, que telescopios hai, etc. Entón, por exemplo, a día de hoxe estamos recibindo visitas de colexios, institutos de toda Galicia. Nestes primeiros 4 meses de ano recibimos, penso que foron máis de 20 grupos, pero de 50 alumnos, que significa facer en cada grupo deles subgrupos, etc. É un esforzo moi importante, pero eu considero que paga a pena, non? Bueno, pois en docencia tamén hubo que levantar a docencia que se convirtira daquela unha guía, a astronomía, non? Entón, bueno, pois a docencia actualmente temos astronomía en graus de matemáticas, física, óptica, tamén o máster de matemáticas e tamén a docencia do cuarto ciclo. A docencia do cuarto ciclo comenzamos alá por os anos no ano 1997, se non me lembro. Era cando estaba o profesor Mayán, director do cuarto ciclo. E me lembro que me enterei de que comenzaba esta novedade na Universidade de Santiago pola prensa. Bueno, o que fixe foi simplemente coller o teléfono e chamar a Dr. Mayán e le dixe, mira, conta comigo para se queres coller a astronomía. E me lembro que a resposta de Mayán foi, pero ti estás todo, como vou someter a astronomía a esta xente? E resulta que logo resultou, bueno, que se foi consolidando e aquí temos presentes a dos alumnos na sala. Bueno, pues esta es la clase de cuarto ciclo, precisamente. Esta é unha clase xa dentro da universidade. Aquí estou eu á dereita arriba co profesor Paul Tutón. Estamos aí na terraza do Pic Guiniri, casi a 3.000 metros de altitude no Pirineo. Ali hai un telescopio moi grande, 2 metros de apertura, do tamaño do espello, onde fixemos medidas de estrelas dobles, etc. Abaixo estou eu con distintos telescopios noutros lugares. Este foi un congreso moi importante que realizamos no ano 96 porque nos serviu para contactar con persoas que logo foron fundamentais no futuro do observatorio. De feito, dúas comisións da Unión Astronómica Internacional apoiaron este congreso. Isto fora dentro dos 500 anos da universidade. Era unha morea de congresos, verdad? Entón, as comisións de mecánica celeste e de estrelas dobles da IAU consiguieron e apoyaron, e gracias a estes contactos que establecimos, tamén é certo que uns anos antes chegar aquí a Santiago un profesor armenio, o profesor Martán Tabacián, cuxa aportación eu considero que foi fundamental, porque gracias a él as relacións cos países do leste foron moi importantes, tanto na súa Armenia natal como na Rusia. Bueno, esos contactos foron os que nos permitiron logo, por exemplo, o novo telescopio, que logo veremos as fotos del, un telescopio desas características nos costaba o triple en Estados Unidos ou Alemania.
gracias a que conseguimos que se construyera en Rusia, en San Petersburgo, una factoría de moita experiencia, pois o telescopio se pudo comprar, se non hubiera sido imposible. Bueno, aquí tenemos instrumentación que se foi comprando en proyectos de investigación. Aquí tampouco quero esquecerme dun proxecto moi interesante que foi algo que propuxe eu a xente de Galicia a finais dos anos 90, que era a construcción dun centro astronómico fora da cidade de Santiago, a poder ser no centro de Galicia. Bueno, pues nós traballamos arreo en todo este proxecto, do diseño, era montar un telescopio de un tamaño de 2 metros de espello, e logo tamén outros máis pequenos para facer, digamos, un centro non solamente profesional, tamén, sino tamén de innovación, pero finalmente pois as cousas foron mal e non se pudo chegar aí, non? Bueno, e aquí tengo, bueno, pues como decía antes tamén Bermejo, pois eu sempre intentei de que a xente que xera tese comigo pois tivera logo a oportunidade de perfeccionarse fora no estranxeiro. Aquí temos algúns dos doutorados. Arriba, por exemplo, está Josefina Lin, que bueno, pues, tuvo oportunidade de desplazarse a Francia, tamén Cristina Pireto no Centro de Alta Resolución Espacial de Estados Unidos, en Georgia. A dereita, arriba está Iván Fernández, presente na sala, que fixe unha tese de doutoramento moi interesante, porque foi Historia da Astronomía española, en España. Entón, nada mellor que para facer esa tese que poderse desplazar por toda a península, para saber o que para saber as orixes de cada grupo, non? E non somente as orixes, sino tamén o que estaban a facer e o que querían facer no futuro. Abaixo está Pedro Pablo Campo, que tuvo unha actuación destacadísima durante todo o tempo que estuvo no observatorio, ahora xa é astrónomo titular no Observatorio Astronómico de Madrid. Abaixo está Jorge Gómez Crespo. Arriba está no acto de la tese de doutoramento de Cecilia do Porto, a tese era sobre a figura de Ramón María de Ulloa, e abaixo, pues, que parece que estamos aí tomando sol, pero, bueno, estamos conversando, ¿no? Sobre a tese que fixo Carmen Villanueva sobre a figura do matemático Rodríguez, unha tese que se definiu na Universidade de Vigo pues, a finais do ano 23. Como saben, o ano 24, o ano pasado, pues, se cumpliron 200 anos do falecemento deste gran científico galego, o primeiro científico galego, diría eu, que está soterrado na iglesia de Santo Agostinho de Santiago, e que, bueno, finalmente pues, lle pusimos unha placa, ainda que a placa todavía está sin colocar, unha placa para saber o lugar exacto onde está soterrado, porque precisamente no desenvolvemento desta tese, pues, Carmen Villanueva pues, pudo saber que efectivamente o lugar onde está soterrado, ¿no? Eso foi gracias a que se desplazou ao centro dos Agostiños a Guadarrama, e ali gardan, pues, efectivamente, pues, a modo de unha matriz de filas e columnas, pues, as posiciones da xente onde está soterrada en cada sitio, ¿verdad? E aí figuraba José Rodríguez González, que falecera o 30 de setembro do ano 1824 e soterrado o día seguinte nesta iglesia. Bueno, máis doutorados, Amat, Luca Picotti, Carlos, e aí abaixo están dous deles no observatorio de Huracán en Armenia. Este foi o día que chegou o novo telescopio a Santiago, estamos aí instalando. Aquí está, costou moito poder conseguir este telescopio. Fixen varios intentos durante os anos 80 e 90, pero era todo moi difícil porque era competir con grupos moi numerosos e entón, claro, era prácticamente imposible en un grupo pequeno pues, poder alcanzar esos importes económicos, ¿verdad?, de plena competición. Sin embargo, xa digo, logo unha convocatoria pública de Xunta de Galicia, realmente pues, conseguimos o diñeiro e gracias, bueno, pues, a xestións realizadas, sobre todo como decía antes o profesor tanto Macián con os ingenieros rusos de San Petersburgo, pues, hubo a posibilidad de incorporar este instrumento
que é un instrumento magnífico, xa leva por nós máis de 20 anos, pero sigue estando en perfecto estado de uso. Utilizamos non solamente para investigación, sino tamén para docencia, mesmo divulgación. Aquí estamos en esta diapositiva, está o profesor Bertrano, o profesor Marcanta Macián, o que está no medio é o profesor Valega, que foi director do maior observatorio de Rusia durante moito tempo, e finalmente chegou a ser vicepresidente da Academia de Ciencias de Rusia. Estivo tamén nunha tese de doutoramento nosa fai pouco tempo. Bueno, aquí está, isto é a circular de información, a circular de información da Unión Astronómica Internacional de Estrelas Dobles, que o profesor Paul Couteau, pois, cando se xubilou, me pasou a vía a responsabilidade. Estamos a falar do ano 93, e a partir de aí, bueno, eu novei a Josefina Lin, pois, foi editora comigo. Agora ela xa se jubilou e, por tanto, quedei solamente outra vez como editor único. E esta é unha circular onde se envía a todo o mundo, aí aparecen as órbitas, calculadas por distintos observatorios, astrónomos. Entón, as nosas son as que guardei e tal. A biblioteca tamén foi outra das cousas que sempre tiven por diante para mellorar, efectivamente, dotar de medios máis sobranceiros, para ter unha biblioteca guía. Estou falando dos anos 80, hoxe en día, pues, claro, a digitalización, digamos que revolucionou todo, pero, aínda así, os libros en papel, pues, moitos deles son xoias, como ben sabemos. Bueno, aquí estamos en Praga, en la reunión del IAU. Aquí foi cando eu tomei posesión como vicepresidente da Comisión de Estrelas Dobles, e precisamente foi en este meeting global, ¿no? O sea, a Comisión 26 é unha comisión dentro do IAU, pero nesta reunión de Praga foi precisamente donde Plutón deixou de ser planeta. Moita xente pregunta, pero por que deixou de ser planeta? O que foi de Plutón? De feito, cando venen de visita ao observatorio grupos escolares, alguna xente dice, pero que foi de Plutón? Non, si Plutón está por aí. Plutón está por aí. Lo único que pasou é que o extendieron a segunda división, pero sigue estando por aí. Bueno, y distintos reunións científicas de mecánica celeste realizadas, como dixen antes, en distintos puntos de Galicia. Organizei en Rianxo, en Lalín, en Ribadeo, en San Xenxo. Este ano vamos a organizar en Vilanova de Cerveira, en Portugal. Aquí estamos en Lalín tamén, coa estatua de Ramón María Aller. Estes son congresos internacionais, mini workshops específicos que organizei en Santiago cando eu estaba de presidente da comisión. Este foi o do ano 2009 e este foi o do ano 2011. Este foi o cartel de Ribadeo. Outro Serrat de Mecánica Celeste do ano 18 tamén en Compostela. Estes son un resumo das líneas de investigación actuais do noso observatorio, bastante diverso. E últimamente, pois, bueno, como bien sabedes, pois, o tema dos planetas en torno a outras estrelas son un capítulo importante da investigación actual, por distintas razóns, non? Nos estamos trabajando na dinámica desos exoplanetas, pero tamén nos posibles satélites que hai en torno a eles. E dentro de, por exemplo, da historia da astronomía, pues, a parte da tese de Iván, pues, tamén aí estaría tamén a tese de Cecilia do Porto sobre Ramón María de Ulloa e esta última de Carmen Villanueva sobre o matemático Rodríguez. Estamos chegando xa ao final. Estamos na 66. Bueno, aquí tenéis algunos telescopios que estuve utilizando no noso grupo en distintos lugares do mundo. Telescopios en ambos os dous hemisferios. Por exemplo, de arriba está o Sol de Chile, arriba a dereita ese é o telescopio de Viracán, de Armenia. Abaixo está a cúpula do gran telescopio de Rusia, do SAO, e a 3,5 metros de cada alto.
Bueno, este se trata de un estudio que estamos facendo dunha binaria e que resultou aparecer aí un movimento que non parece elíptico, sino máis ben sinusoidal, e iso deu entender como que aí debe haber un terceiro corpo, pero tendo en conta de que as masas estelares en este caso son moi baixas, porque eran enanas vermellas, pois todo apunta a que ese terceiro corpo poda ser un exoplaneta xigante. A ver se corre este gol, parece que non corre. Parece que non corren os vídeos. Pois que pena. Bueno, pois aquí quería mostraros neste vídeo o gran bólido que tivo lugar en Galicia en xaneiro do ano 21, un enorme bólido. De feito, bueno, esta é unha imaxe tomada en Estepa, de Sevilla, e víase perfectamente unha gran luz ao fondo, que era o bólido que estaba caendo xustamente en Preto de Lugo, en la Torre de Baralla. E finalmente, pois, eso deu lugar a un amplio estudio que se desenvolveu na Universidade de Santiago, finalmente, e que finalmente pudimos saber que un meteorito finalmente caeu ao chao, non? Aquí teño precisamente nesta caixinha unha réplica. Esta é unha réplica do meteorito que caeu, este é o meteorito que caeu en Baralla. O corpo inicial que chegou á nosa atmosfera era de aproximadamente 2 toneladas e media, e ao cabo de 5 segundos, porque foi unha trayectoria bastante vertical, ao cabo de 5 segundos pois se convertiu solamente en unha pedra de medio kilo. Bueno, tedes que saber que a mitade deste meteorito verdadeiro, esta é unha réplica, a mitade do verdadeiro atópase no Museo de Historia Natural da USC, e a outra mitad faltante pois quedouse en Baralla. Pois mira que pena, porque antes probábamos e salía el vídeo. Bueno, pois este tamén é unha imaxe tomada no observatorio do cometa Hale-Bopp uns meses antes de que fora tan bonito como isto. Seguramente moitos de vostedes se lembran deste fermoso cometa que nos visitou en 1997, porque durante aquel mes de marzo estiveron todos os días en Santiago despexados. Algo increíble, non? Os 31 días de mes de marzo estiveron despexados para poder ver o cometa no todo o seu esplendor. Outro cometa que tamén fotografiamos, o de Kotake, en 2 posicións. A sección meteorolóxica, tal como se comentou antes tamén, pois é unha sección moi importante dentro do observatorio. Esta garita meteorolóxica é unha garita única en España, que don Ramón María Aller trouxo dende o edificio da terraza da actual Xeografía e Historia ao observatorio, que estaba sin uso antes, e, bueno, dende o ano 47, pois, estánse tomando medicións, como se comentou xa antes, non? É importante decir que a día de hoxe ben sabe todo o mundo de que tamén hai estacións automáticas, claro, pero esas estacións automáticas hai nas que controlar, non podemos deixar todo en mans das máquinas, hai que saber se as máquinas funcionan ben ou non, e a mellor maneira de facelo é ter a parón de automática unha estación manual que o erro que ten é prácticamente nulo, e desa maneira sabemos se o plumómetro automático está funcionando ben ou mal. Entón, en ese sentido, as medicións diarias da estación manual son absolutamente imprescindibles. No ano internacional da astronomía, eu lle propuxero ao alcalde de Lalín, Crespo, a recuperación do observatorio emblemático de Lalín, onde comenzou a astronomía en Galicia, a investigación astronómica en Galicia, non? Dende cando viñera o observatorio para Santiago, estamos a falar do ano 44, pois as instalacións de Lalín quedaron baleiras, non? E era unha mágoa porque, bueno, aquel lugar había que recuperar un xeito, non se podía deixar morrer, non? Entón, bueno, efectivamente, a través dun convenio con a USC, conseguimos colocar aí un telescopio de 51 centímetros, que non está nada mal, e que se inaugurou no ano 2011,
que aí se leva a cabo pues, unha labor importante de educación e ademais, bueno, sí, nesta diapositiva se ve, esta que estamos aquí arriba, a dereita, esa madeira que está dentro da cúpula, é exactamente a mesma madeira que tiña don Ramón María Aller cando traballaba en Lalín, hai 100 anos. Consérvase perfectísimamente. Entón, cando se cambiou a cúpula, que efectivamente houve que cambiarla, claro, por fora, eu pedín ao constructor que a ver se era posible na nova cúpula de fibra de vidrio poñerle por dentro o mesmo revestimento que xa tiña antes. E efectivamente se conseguiu. De tal maneira que agora, pues, cando se visita o Observatorio de Lalín, pues, un está justamente baixo a mesma madeira que o Ramón María Aller pues, escultaba os telos. ¿No? Aquí temos distintas visitas ao Observatorio de Santiago. Aquí estou eu pues, explicándolle sobre o sistema planetario a esta ringleira de futuros astrónomos. Aí estamos tamén en Lalín. No Observatorio de Lalín pues, tamén fixemos muitísima divulgación. Aí estamos aí en os anos aí con Eduard Punset. Máis sesións de divulgación en distintos programas que organizamos. Aí estamos no Pico Sacro, isto é no Alto da Grela. Por certo, aí no Alto da Grela, en Teo, hai un miradoiro moi interesante e descoñecido para moita xente. Desde este miradoiro de Agrela vese perfectamente a ría de Arousa, moi interesante. Tamén fixemos observacións e xornadas didácticas na Cidade da Cultura. Aquí está Pedro Pablo explicando un reloxo de sol. Isto foi no ano 2009, que foi Ano Internacional da Astronomía, e tamén, justamente, aí tamén levamos a cabo un programa de actividades bastante importante, distintos colexios de toda Galicia. Aquí estamos outros dentro do programa Todo Cosmos, el Rianxo. Estos son carteles de distintas actividades, ¿verdad? Incluso chegamos a facer co Consello Jacobeo un programa de observación astronómica por os distintos camiños de Santiago. Concretamente, este foi por o camiño francés, e aí tenes os carteles de Jaca, non el francés, de camiños do norte, non solamente del francés. Tamén porque está aí tamén Asturias, Asturiales, a Río dos Condes. Este é un programa de extensión cultural que vimos organizando desde o ano 1997, e que primeiramente era destinado á universidade, pero finalmente abrimos tamén a toda a sociedade. De verdade que estamos xa na edición 26 deste ano, achéganse moita xente para recibir información astronómica, charlas, etc., pero sobre todo estudiantes moi interesados. Estou rematado xa. Esta foto corresponde ao eclipse que tivo lugar o pasado mes de marzo, un eclipse parcial de Sol, pero que é antesala de outros. Este foi outro eclipse interesante que hubo tamén que se viu en Santiago no ano 2005. Este foi un eclipse anular de Sol. Que diferencia entre un eclipse total e un anular? Pois a única diferencia é a distancia que se atopa a Lúa de nós. Se a Lúa está lonxe nese momento, é dicir, o seu tamaño aparente é máis pequeno que o Sol, e por tanto non hai quen de tapalo completamente, e por tanto queda un ariño de luz ao redor. Isto se chama eclipses anulares ou anelares. Bueno, pois agora, nestes anos que veñen, aquí teño postos aquí representados para o ano que ven, o 12 de agosto, vai haber un eclipse total de Sol, como xa comentei, que vai se ver nesa franxa que vai ser inclinada desde o norte de Galicia, cara ao Mediterráneo, e que aquí en Santiago, pois, por pouquiño, quedamos un pouquinho fora da totalidade, casi total. Pero se nos movemos xa un pouco para o norte, eu penso que en Xigüeiro ya debe ser total. E se non, pois mira, en Galicia hai lugares abondo interesantes para poder desplazarse e ver a eclipse total desde o norte de Galicia, dentro do oeste, na Mariña. Na Mariña, cando mellor vai durar, porque fixaros que a liña esa azul que atraviesa é a liña de centralidade, onde máis dura, non? Que pasa precisamente por riba da cidade do Oviedo.
Entón, bueno, a María Luguesa pues, va a ser un lugar moi interesante. Sempre cando este de especial, claro. Logo temos outra Prix aí abaixo do ano 27, tamén vai ser total no sur de España, pero aquí será, en Galicia será parcial, e finalmente no ano 28, 26 de xaneiro tenemos outro, e nese caso será anelar. Aquí tamén será un eclipse parcial. E nada máis, este é todo o que quería contar. Bien, muchas gracias, profesor do Cobo, por compartir con nós o seu coñecemento e sobre todo esta labor de divulgación que facedes desde o observatorio para os que somos profanos na materia podamos polo menos entender ou acercarnos parcialmente ao que tedes en clase. Como é costume nosa, despois da intervención do ponente, pois facemos un pequeno turno para preguntas, comentarios, calquera cuestión que surda aos que estades aquí. Quería preguntar unha cosa moi pequeña, que es si en Santiago existe la posibilidad de ir a ver dentro del instituto en un horario pactado, gente de la ciudad, a poder ver las estrellas. Aparte de los escolares, vamos. Aparte de las visitas de escolares, nosotros los de la ciudad, así podemos ir a ver las estrellas con alguien que nos oriente. Sí, claro, efectivamente. A ver, eso é normal facelo, é normal facelo. O que facemos, claro, o que non pode ser é que cada persoa vaya por separado. Por eso hai que pactar. Entón o que facemos é as persoas interesadas, se toman nota delas, e cando hai un grupillo de 10 máis ou menos, pues entón se le chama. Eso é o que intentamos facer. Muy bien, es que hay personas que tenemos mucho interés. Sí. Pero sin molestar en el trabajo, claro. Quere que le conte unha anécdota? Sí. Pois hai desto xa, hai anos, 10 anos por aí. Pois un día chamo a porta un señor e me di, mire, eu non me quero morrer sin ver a lúa polo telescopio. E resulta que estaba a lúa moi ben para observar, porque a lúa cando mellor se observa cando está en crecente, non? Estaba de especial e a lúa estaba en crecente, curiosamente. Entón lle dixen, mire, pase para dentro. E efectivamente fomos arriba, le abrí, e le dije, muchísimas gracias. Non me diga ahora que xa se pode borrar, Así que... Nos fuimos en el Obradoiro, estuvimos allí viendo cosas muy interesantes de Saturno, los anillos, o sea, nos pareció muy interesante esa visita, pero nos dio ganas de ir más veces, a ver en más sitios, o sea, de la manera que sea oportuna. Pues nada, entre na nosa página web, mande un correo electrónico, o simplemente escuchamos por teléfono y apuntamos. Muy bien, muchas gracias. Muy bien, pues antes de cerrar el acto que protagonizó el profesor do Cobo, les recuerdo las próximas actividades que tenemos en esta sociedad económica con acceso libre. El 7 de mayo, dentro de un ciclo que titulamos La Real Sociedad Económica y su patrimonio artístico, que tiene por misión fundamental divulgar el patrimonio que esta sociedad, patrimonio artístico, que esta sociedad económica tiene, para que se hagan una idea de lo que aquí hay. El año pasado, en una de las exposiciones temporales del Museo del Prado, estuvo una de nuestras pinturas, y en la exposición de las Edades del Hombre estuvieron piezas nuestras. Bueno, pues nosotros queremos divulgar, no tenemos sitio para exponer todo esto, pero sí queremos analizarlas, divulgarlas, conservarlas, custodiarlas. Entonces, dentro de ese ciclo, que consiste en una conferencia por parte de un experto de cada una de las piezas, la profesora Carmen López Calderón, bajo un título muy sugestivo, Papel, hilo y tela, el emblema de la Real Sociedad Económica Amigos del País de Santiago, que va a tomar como base el entorno y el análisis de ese bordado que tenemos ahí, que tiene pues, mucho mérito por su antigüedad y su hechura. Y dentro de este ciclo que trata de analizar cuestiones clave de Santiago, como es el Observatorio Astronómico
el día 22 de mayo tendremos una mesa de debate cuyos ponentes son Antonio Gómez Cabaño, el actual esa divulgación. Bueno, todas las actividades nuestras, allí al fondo en la mesa hay un programa de actividades, en nuestra web se actualiza porque hacemos una programación anual, en diciembre la publicamos, pero después le vamos añadiendo más cosas, a través de la web la tiene, pero ese es firme, quiero decir, no es tentativo, tiene día y hora. Y bueno, como suele ser habitual en estos casos, queremos que, dado que la colaboración de nuestro ponente es generosa, queremos que se quede con un recuerdo de su paso por la sociedad científica. Muchas gracias. Muchas gracias. Muy bien. Lo has puesto al nivel de los que no entendemos para que podamos seguirnos. Hiciste como